Acaban de dar o gran salto aos terreos de xogo. De quen falamos? Pois dun grupo de nais que, fartas de ser sempre as que miraban os partidos dos seus fillos e fillas, decidiron poñerse do outro lado formando o seu propio equipo de fútbol sala. Xa debutaron na Liga Provincial e agora son os seus pequenos os que as animan dende a bancada. Son de Maside, en Ourense. Dende setembro mudaron a bancada polo terreo de xogo. E disto, por que eu non poder facer tamén algo? Entonces, pois, surgeu a idea. Estaban fartas deses tempos mortos mentres agardaban polos seus fillos e fillas durante os adestramentos de fútbol. Agora forman o equipo feminino de fútbol sala sénior Terras de Maside. Xa non é por tema de protagonismo, nin é por pasalo ben, por facer actividade física, por movernos, por demostrar aos fillos que nós tamén podemos. A ilusión que lle fan os nenos ver a súa mamá xogando, inda que sea mal, pero foi ilusión. Porque teñen adestramentos e tamén partidos durante as fins de semana. Hai que pasarlo bien, disfrutar desta experiencia e seguir sumando, vale? Saír ao terreo de xogo é todo un reto, pero na bancada tamén están os mellores seareiros. Vamos, mamá, vamos, tú puedes. Así, la animo. Levo a toda a familia, levo a meus pais, a miña parella, os meus fillos. Levan 2 partidos e 2 derrotas, pero o único gol que marcaron nesta tempada é a mellor das recompensas. Pero mamá, 18 goles, que celebrades, que tal? E digo, bueno, estar aquí, disfrutalo, estar xuntas, facer comunidade e acabar o partido. Que aún faltan muchos entrenamientos, acaban también de apuntar, nos que quedamos todo el primer día, pues como que el ánimo que tienen ahora que non lo pierdan para siempre. E non o perderán nunca porque o obxectivo para elas xa está cumprido.